Pois a continuación presentamos a Niña unha actividade Montessori musicalizada polo alumnado de quinto e sexto de primaria. Esta franxa negra representa a idade da Terra dende os seus comezos. Ao principio, a Terra era unha gran bola de lume. E isto prolongouse durante moito tempo. A Terra estaba cuberta de volcáns. E isto prolongouse durante moito tempo. Chegaron as chuvias. E isto prolongouse durante moito tempo. Choveu e choveu. E isto prolongouse durante moito tempo. Choveu e choveu. E isto prolongouse durante moito tempo. A Terra comezou a enfriarse. E isto prolongouse durante Aínda así, non había vida na Terra. Son rochas, océanos, volcáns. E isto prolongouse durante moito tempo. Había só rochas, auga e lume. Nada verde. E isto prolongouse durante moito. A Terra é moi antiga.
Oiga, oiga. Mira, que longa é esta prancha. Por último, a vida comeza a desenvolverse na terra. E isto prolongouse durante moito tempo. Comezan as primeiras bacterias e os primeiros organismos unicelulares. E as primeiras algas. Tanto tempo de algas. Mais tempo de algas. Mais algas. Quantas algas? Mais algas. Pero pronto, ou tarde, apareceron os primeiros trilobites, moluscos e crustáceos, os primeiros peixes e figueitos, anfibios e máis fieitos, réptiles, musgos e máis fieitos, máis reptiles, as primeiras coníferas, e aparecen os dinosaurios e os primeiros mamíferos, como os grandes bosques de coníferas. Os dinosaurios dominan a Terra. Aparecen as primeiras aves e máis os primeiros mamíferos. Extínguense os dinosaurios e aparecen as primeiras plantas con flor. Os seres humanos aparecen na Terra por primeira vez. Esta pequena franxa de cor laranxa representa todo o tempo que os seres humanos levamos na Terra. Mirade que longa é a tira negra. Nesta franxa laranxa podemos ter nas nosas mans todo o tempo dos seres humanos na Terra, dende os primeiros humanos que viviron en África.
nativos americanos, os mayas, ata os que vivimos hoxe na terra, podemos ofrecernos coller a toda a humanidade nas vosas manos. A continuación, imos gozar dun Nadal branco cuns bonecos de neve moi especiais. Un forte aplauso para o alumnado de primeiro de primaria. Seguro que son genial. recibir a visita de Carmen, que lles ensinou a lingua de signos. E ver aquí unha pequena homenaxe titulada El cocodrilo en la cueva para ela e toda a comunidade sorda. Un forte aplauso e feliz Nadal.
Un cocodrilo se metió en la cueva, de pronto asomó la cabeza, miró para un lado y al otro. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? Un cocodrilo se metió en la cueva, de pronto asomó la cabeza, miró para un lado y al otro. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? Y se escondió. Un cocodrilo se metió en la cueva, de pronto asomó la cabeza, miró para un lado y al otro. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? ¡Qué bonita actuación! ¿Gustó-vos? A nos encantó. A continuación, o alumnado de segundo ten unha petición para Nadal. Que digo unha petición? É unha reivindicación seria. Una auténtica necesidad. Prestar atención porque cantan en inglés. Con todos vos, all I want for Christmas is my true front teeth. A continuación, continuando con el espectáculo moral, un tema de Rocío Blanco, interpretado por los nenos y nenas de tercero. Que saibades que él sabe que van a cantar a súa canción, así que van a precisar axuda. Axudádelle a cantar os últimos resoutros como gran sorpresa final. ¡Qué
o alumnado de quinto y sexto de primaria.